Bo día a todos e a todas os membros da corporación. Saudamos ao personal municipal que nos acompaña, señor secretario, señor interventor, así como os xornalistas e a xente que está na tribuna de invitados e a todos aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Comezamos esta sesión extraordinaria do Pleno Municipal que ten un único asunto na orde do día, señor secretario. Bo día a todos. Disculparme en lugar a dona Beatriz Mato Otero, que non pode asistir. Asunto único. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a atender as demandas da Corporación da Coruña e incorporalas aos seus orzamentos para 2020 no trámite parlamentario. Dar traslado deste acordo a todos os grupos parlamentarios. Hai unha emenda formulada por 3 grupos municipais respecto á proposta inicial de votación do Pleno. Ben, para a defensa das súas posicións e mesmo da proposta e da emenda, a Comisión de Voceiros e Voceiras, celebrada no día de onte, acordou, moitas grazas, a orde de intervencións que sigue. Comezará o Bloque Nacionalista Galego, a continuación o Grupo Municipal da Marea Atlántica e despois, por orde de menor a maior, Ciudadanos, Partido Popular e Partido Socialista. Para iso contan con 2 intervencións. A primeira quenda durará 8 minutos por grupo e a segunda 4 minutos. A efectos de evitar interrupcións nos tempos, acordamos tamén que cando cheguen os 8 minutos se lles fará un sinal acústico que é este. Pasados 30 segundos serán 2 sinais para que rematen a súa intervención e chegados os 30 segundos seguintes lles retirará a palabra. Agradezo, por favor, que xa que está acordado pola Comisión de Voceiros non entren os respectivos voceiros e voceiras en discusión con esta presidencia ao respecto. Así que, sen máis, damos inicio ao pleno. Señor Jorquera Caselas, polo Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, o Bloque Nacionalista Galego quere expresar a súa solidariedade e o seu apoio ás enfermeiras eventuais en loita que esta mesma hora se están concentrando fronte aos centros sanitarios da nosa cidade para protestar pola precarización no emprego, polos recortes, algo que está claramente vencellado, ademais, o asunto que hoxe motiva a convocatoria deste pleno extraordinario. Pero, como é costume, nesta primeira intervención, quero aproveitar tamén para saudar os membros da corporación, o público asistente, a prensa, o persoal do Concello e os cidadáns que están seguindo este pleno por streaming. O goberno do señor Núñez Feixóo xa nos ten habituados a sustituir a realidade pola propaganda. 2020 ano electoral. Espero que só porque se celebren eleccións autonómicas e non porque haxa unhas terceiras eleccións xerais, e se me permiten a brincadeira, menos agora que o BNG volve ter representación no Congreso, e como é ano electoral, a Xunta anuncia uns orzamentos expansivos, de forte contido investidor e marcado carácter social. Pero por moito aparato de propaganda que se utilice no que atinxe a cidade da Coruña, estes orzamentos nin son expansivos, nin teñen un forte contido investidor, nin moito menos un marcado carácter social. Os grupos municipais da Marea Atlántica e o BNG solicitamos a convocatoria deste pleno extraordinario porque o proxecto de orzamentos para o ano 2020 presentado polo Goberno da Xunta de Galiza é un desprezo para a Coruña e a súa comarca. E vouno ilustrar con algúns datos. A Xunta de Galiza anuncia un investimento total no conxunto de Galiza de 1.691 millóns de euros. En cambio, na Coruña, por moito que aínda así a min non me dean as contas, o investimento, segundo a propia Xunta de Galiza, redúcese a uns raquíticos 84 millóns de euros. É dicir, 608 euros de investimento per cápita en Galiza e na Coruña un investimento por habitante de pouco máis de 340 euros, un 43,5% menos que a media galega. Tanto é así que o maior investimento previsto na cidade da Coruña, 15 millóns de euros, non é froito do esforzo investidor da Xunta, senón que corre a cargo dunha entidade privada como é a Fundación Amancio Ortega.
Como se apunta na proposta de resolución suscrita polos grupos municipais do PSOE, Marea Atlántica e BNG, os investimentos da Xunta de Galiza non consiguen nin siquiera cumprir cos seus compromisos adquiridos e recollidos en convenios xa asinados co Concello da Coruña. O caso da Orquestra Sinfónica de Galiza é un exemplo evidente. Dende 2009, a Xunta incumple sistemáticamente o convenio e a débeda acumulada co Consorcio para a Promoción da Música ascende a máis de 5 millóns de euros. Débeda que segue crecendo, pois o consignado nos orzamentos de 2020 segue por baixo do establecido no convenio, comprometendo o futuro da orquestra, do coro, a orquestra xoven e as agrupacións infantís. En materia sanitaria, sustitúese a falla de compromiso práctico e material pola propaganda dun novo hospital. Así, os 2 millóns de euros que se orzamentan para o CHUAC, máis outro millón para tecnoloxía e equipamentos, son totalmente insuficientes. E é clamorosa a ausencia no proxecto dunha partida específica para o tan demandado Centro de Saúde de Santa Lucía. Arguméntase que hai unha partida xenérica para centros de saúde, pero o único xeito de poder constatar e avaliar a asunción deste compromiso é que nos orzamentos da Xunta de Galiza exista unha partida específica. Mais as necesidades en materia sanitaria da nosa cidade non afectan só as infraestructuras. É necesario reforzar e ampliar servizos nos centros de saúde e no centro de orientación familiar e incrementar o número de médicos e persoal sanitario asignado, en particular en atención primaria, tanto para atender a crecente demanda de usuarios como para recuperar a calidade duns servizos seriamente ameazados polos recortes levados a cabo polos sucesivos gobernos Feixóo. En materia educativa, o curso comezou coa protesta de nais e pais pola falta de profesores de apoio, ou coa nova de que as chuvias provocaron o asolagamento de 3 aulas e outras dependencias no Instituto de Monelos. Pero, pese a esta situación, o investimento que se contempla nos centros educativos da nosa cidade é tamén claramente insuficiente. Son múltiples as necesidades de mellora das instalacións, pero a Xunta, por non cumplir, incumple incluso os compromisos suscritos co Concello como convenio para a construción de patios cubertos en centros de educación infantil e primaria. E tamén é clamorosa a ausencia de investimentos para novas escolas infantís. En materia de benestar e atención social, o maior investimento anunciado, como xa comentamos, é a construción dunha residencia de anciáns en Eirís, financiada pola Fundación Amancio Ortega. Como se di no texto da proposta, que hoxe se somete a votación, o compromiso da Fundación Amancio Ortega coa cidade é ben recibido, pero tamén pon en evidencia a ausencia de compromiso do Goberno galego coa cidade da Coruña, xa que sen a chega da Fundación o investimento da Xunta sería inexistente, esquecendo que a evolución demográfica de Galiza e o incremento da desigualdade obrigan a incrementar os esforzos na busca do benestar das persoas. O Estatuto da Autonomía de Galiza establece, no seu artigo 27, que Galiza ten a competencia exclusiva en materia de vivenda. En cambio, a Xunta de Galiza leva 10 anos en desenvolver unha política de promoción de vivenda pública merecente dese nome. E os 3 millóns que se consignan para a construción de 40 vivendas de protección no ofimático é un investimento minúsculo para facer fronte ao problema de acceso á vivenda que existe na nosa cidade. Esta falta de compromiso coa cidade é extensível tamén a outros eidos, a loita contra o cambio climático, o tratamento dos residuos ou o compromiso co futuro da fachada marítima. Pero antes de rematar, quixera referirme de xeito singular a outros 2 asuntos. Por moito que se queira disfrazar, apelando a unha partida xenérica no IGAPE de 8,3 millóns de euros destinados, cito textualmente, a infraestructuras colaborativas de uso compartido de apoio empresarial, o certo é que no proxecto de orzamentos non hai un só euro destinado especificamente á cidade das TIC. Un proxecto estratégico para a Coruña,
fundamental para loitar contra o declive industrial que está padecendo esta comarca, e aproveito para lembrar que as competencias en materia de política industrial están residenciadas sobre todo na Xunta de Galiza e xa está ben de que a Xunta de Galiza mire para outro lado ou pase a pelota ante as empresas que pechan ou que se deslocalizan en vez de asumir e exercer as súas competencias para reverter o proceso de desindustrialización tan acelerado e tan preocupante que está sufrindo a comarca da Coruña. E o último asunto, chámese Vía Ártabra, chámese AG55 con necesario levantamento da peaxe, chámese Estación Intermodal de San Cristóbal, para que se prevé só un investimento de 365.000 euros dos máis de 26 millóns precisos, sen que exista, ademais, dotación plurianual. En definitiva, o proxecto de orzamentos da Xunta de Galiza para 2020 non atende ás necesidades sociais da cidade e a súa comarca, nin vai contribuir á dinamización económica e á xeración de emprego. Por iso consideramos necesario un pronunciamento da Corporación para instar a Xunta a atender as demandas da cidade e incorporalas aos orzamentos. En ese sentido, o BNG suscribe e comparte os contidos da proposta de resolución e solicitamos o voto a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo da Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Moi bons días a todos e a todas, quen está no salón de plenos e tamén quen nos sigue dende o streaming. O 17 de outubro, a Xunta publica o seu proxecto de orzamentos. Uns orzamentos electorais de ano electoral, propagandísticos, que chegan á cuadratura do círculo baixando impostos, incrementando o gasto social e facendo unhas contas moi expansivas. Nestes exercicios de maxia, potaxia e prestidigitación aos que nos ten afeitos o señor Feijóo, que mete e saca millóns da chistera que aparecen e desaparecen en múltiples ocasións. No que afecta á cidade da Coruña, os orzamentos son, ademais, pícaros, cheos de trampas, compromisos que xa cheran a rancio porque xa se fixeron máis veces e que non chegaron a cumplirse, compromisos que se reciclan dun ano para outro e que nunca chegan a materializarse. A Xunta presenta para a Coruña uns orzamentos avaros, tacaños, que deixan a Coruña unha vez máis, como dicía o PP en tantas ocasións, no furgón de cola, que sumen a Coruña na parálise cando se compara co investimento realizado nas outras 7 cidades de Galicia. Estamos por debaixo, e moi por debaixo da media, tanto en gasto en investimento absoluto como en gasto por habitante. E tras a publicación destes orzamentos, que eu creo que non están á altura realmente das necesidades da cidade, comeza a liturxia. Comezan os anuncios moi rimbombantes, comezan a nota de prensa, comeza a rolda de prensa moitas veces con declaracións críticas, con un xesto serio e enfadado, e logo se volve á rutina diaria. É unha cuestión de trámite, é unha cuestión de hábito, é un asunto ordinario, como escoitaba eu onte. E eu non podo discrepar máis, non é un asunto ordinario. Non é un asunto ordinario que a Xunta de Galicia, que ten efectivamente unhas competencias moi ben definidas en cuestións absolutamente clave para a vida das persoas, que teñen que ver co benestar das persoas, que teñen que ver coa sanidade das persoas, que teñen que ver co desenvolvemento industrial, coas políticas de vivenda, abandone unha vez máis, como xa ven sendo habitual, a cidade da Coruña como o está facendo. Non pode ser un asunto ordinario. Non é un asunto ordinario que chova nas aulas. Non é un asunto ordinario as listas de agarda na sanidade pública. Non é un asunto ordinario a falta de investimentos clave para mellorar o potencial de desenvolvemento económico da comarca. Eso nunca pode ser un asunto ordinario. Para nós, estamos xa afeitos a este exercicio de cinismo. Realmente botamos en falta que a Xunta asuma dunha vez por todas as súas competencias e que deixe de delegar nos concellos para que lle fagan o traballo, para que lle tape os furados, para que corrixa as súas omisións en asuntos tan clave como os que le vamos citando. Polo tanto, é importante que este pleno se reúna, que convoquemos este pleno, xa que non o fai o Goberno, o facemos dende a Marea Atlántica e máis o BNG, para que toda a corporación defenda dunha vez os intereses da cidade da Coruña e lle saque as castañas do lume pois a este Goberno da Xunta que non nos quere unha vez máis atender.
Xa, cando gobernaba Xulio Ferreiro, era hábito convocar os grupos municipais e elaborar unha proposta de demanda, non? Que realmente que plasmara o apoio mayoritario, polo menos mayoritario, da corporación e se elevara á Xunta de Galicia. Neste ano non se fixo, nos resulta moi extraño non ver a alcaldesa defendendo os intereses e as necesidades da cidade e non facendo unha valoración pública do que implica uns orzamentos da Xunta que unha vez máis nos volven a deixar na estacada. Nesa seca persistente de ideas da Xunta de Galicia, de investimentos, de desenvolvemento de proxectos clave, de demandas que se acumulan por incumpridas, nós sabemos identificar as prioridades e están moi claras. As prioridades están na defensa dos servicios públicos de primeira necesidade, a educación, a sanidade e a atención social. Está na mobilidade sostible e no desenvolvemento de infraestructuras clave de comunicación para a comarca. Están nunhas políticas de vivenda que aseguren o dereito á vivenda de todas as persoas. Están nas políticas de cambio climático, como non pode ser de outra maneira en vista dos episodios e acontecementos que xa se suceden con maior virulencia e maior reiteración. Están na recuperación da fachada marítima para o uso público da cidadanía e están na promoción de proxectos de desenvolvemento clave nunha área metropolitana económicamente maltratada últimamente polo desenvolvemento industrial, proxectos clave como da cidade das TIC. E agora, pois, paso revista a demandas concretas que teñen que ver con estas áreas absolutamente clave onde a Xunta, efectivamente, ten que desenvolver o seu papel e non pode, unha vez máis, descansarse nos concellos. No eido da educación, a verdade é que se podería escribir un libro con todas as demandas que se están presentando en dos centros de ensino e que non se dan cumplido. Por cumplir, efectivamente, a Xunta non cumple nin sequera os convenios que ten asinados dende 2006, mentres que o Concello, nos últimos años, con carácter moi intenso, cumpliu a construción de patios cubertos nos diferentes colexios e agora mesmo está o último, agora mesmo xa prácticamente en execución, que é o San Francisco Javier. A Xunta acumula retrasos que teñen que ver co Colexio de la Vaca, o Ramón de la Sagra, Curros Enríquez, Manuel Murguía ou Zalaeta. Non queremos tampouco que chova nos colexios de San Pedro de Visma de Curros Enríquez, hai que reparar as cubertas e é unha vez máis responsabilidade da Xunta. E cos comedores escolares poderíamos tamén escribir un libro, non xa non só de deficiencias, de alerxias e de inadecuación dos medios, senón que realmente se está infravalorando de maneira sistemática que valor teñen os comedores escolares para dar un servicio igualitario a todos os alumnos e alumnas, para conciliar a vida laboral e familiar, para proporcionar unha alimentación sana e incluso para mover os circuitos de proximidade. As demandas nos choven das asociacións de nais e pais. Pero é que, ademais, Coruña precisa unha nova escola infantil, que se integre nunha rede que debería ser unitaria de escolas infantís xestionadas polo Concello, transferíndolle á Xunta de Galicia as competencias do Concello e, por suposto, aportando para iso os fondos necesarios. Non van ben as cousas en educación, non van ben, se recorta, en vez de invertir, se recorta, se perde persoal, se perde especialistas para atender a persoas con necesidades especiais. Non podemos seguir nesa liña. A sanidade, aparte de que se siguen manifestando os profesionais despois de anos e anos e anos de recortes que rematan afectando a falta de profesionais, a non disponibilidade de instalacións, a precariedade no emprego sanitario, as listas de agarda, a perda de atención na sanidade descentralizada, en realidade nun deterioro manifesto que non denunciamos nós, que están denunciando os profesionais, como están denunciando hoxe o colectivo de enfermeiras. Despois de anos e anos acumulados de recortes, a Xunta de Galicia se saca da manga a ampliación do CHUAC, que moi benvida sexa, pero da que a día de hoxe non sabemos nada. E eu pregunto se aquí o Concello da Coruña sabe algo da ampliación do CHUAC, se volveu a constituir esa mesa bilateral Xunta-Concello que debería estar traballando conxuntamente para optar pola mellor solución. Tamén nos preguntamos se esa ampliación do CHUAC vai detraer fondos da sanidade, da atención primaria, da atención descentralizada. Se realmente imos cubrir as carencias que nos chegan dende os barrios, como a falta de personal de xinecoloxía no centro de orientación familiar, ou a falta dun pediatra matrona no centro de Novo Mesoiro, ou personal que debería atender a crecente demanda no centro de saúde do Rosaiz e do Castrillón.
Santa Lucía volve a non estar estaba cando gobernaba aquí Negreira e co cambio de goberno, malia as diferentes alternativas que se lle ofreceron á Xunta, ese investimento deixou de estar presente nos seus plans, non? Realmente nos preguntamos como pode ser que ocorra tantas veces que a Xunta anuncia un investimento mentre gobernan unhas persoas e milagrosamente desapareza cando cambia a cor política. Mencionaremos máis exemplos a continuación, os deixo para a miña segunda intervención. Moitas grazas, señora García. Por Ciudadanos, señora Martínez. Moi bos días a todos. Un ano máis, a Xunta pretende investir na Coruña e a súa comarca moito menos do que debería, falando sempre segundo a riqueza que xera, o seu volume de emprego e a súa poboación. A inversión da Xunta, unha vez máis, non é proporcional coa realidade desta cidade e da súa área de influencia. Curiosamente, ou non, as grandes competencias da Xunta que afectan a nosa cidade, como son as infraestructuras de educación e sanidade, e algúns eixos de infraestructuras non teñen na Coruña tanta inversión en comparación co desembolso preparado desde a Xunta, por exemplo, para turismo e cultura, coa excusa do Xacobeo, no que está claro que o presidente da Xunta basea o crecemento de Galicia. Empezando polas infraestructuras, e por algo que aconteceu hai escasamente uns días. Adif ten encomendado unha boa parte das infraestructuras ferroviarias, sabémolo todos, pero resulta que a presidenta de Adif estivo esta pasada semana na Coruña e non sabe nada do tren á Langosteira. Non debemos permitir as insuficientes aportacións ás infraestructuras portuarias. Son imprescindibles para competir coas grandes dársenas internacionais nun contexto no que o 80% do transporte do comercio mundial se fai por vía marítima. Non podemos permitir excusas como a desaparición de Meirama para cuestionar o tren á Langosteira. Sabémolo desde os acordos de París, sabemos que o carbón deixará de ser a principal mercancía. Semellante tomadura de pelo de Adif, de Portos del Estado, da Autoridade Portuaria, do PP e do PSOE exixe que alguén diga ata aquí. Ademais de que o único capítulo que baixa nos presupostos de mar para 2020 é o das infraestructuras portuarias. Polo litoral galego pasan a meirande parte de todos os buques procedentes de Asia e que navegan con destino aos grandes portos de Bremen, Rotterdam ou Amberes. Non poden facer escala en Galicia porque as infraestructuras non están adaptadas á magnitude destas embarcacións. Hai unha total falta de concienciación marítima na sociedade galega. E para cambiar este escenario é necesario, é urxente adecuar as infraestructuras e traballar nos campos de logística e as redes marítimas e para iso fan falta cartos, fai falta inversión. Un dos grandes retos desta cidade é, sin dúbida algunha, planificar o futuro da fachada litoral. E a Xunta, como parte implicada, ten que entender que non se pode empezar a casa polo tellado. Hoxe en día non se pode facer nada no porto ata que non se finalice definitivamente o porto exterior e se finalicen os procesos administrativos para que os terreos que agora son de dominio público portuario estatal pasen a ser bens patrimoniais do Estado. E que se necesita para iso? Poñernos de acordo con todos os involucrados, que son o Goberno de España, o Ministerio de Fomento, Portos de Estado e Adif, a Xunta e a área metropolitana. E aí será cando hai que darlle unha volta a esa estructura que se pode facer para crear un órgano que xestione con propostas de técnicos expertos un escenario económico e un equipo que xestione todo o que de aí poda sair. Deberíamos de estudar cal é mellor esa forma xurídica para empezar a traballar xa nese ente público do que se fala na proposta. Falamos do porto, pero outra das grandes debedas nestes orzamentos é, por exemplo, a pouca inversión que se fai na intermodal en comparación como a que se vai destinar ás outras estacións intermodais de Galicia. Xa sufrimos dabondo o retraso derivado da falta de entendemento no anterior mandato, así que agora é necesario avanzar máis a xiña e, unha vez máis, para iso fan falla máis cartos que 365.000 euros. Unha intermodal, ademais, que debe ser un eixo para o transporte de viaxeiros por estrada e por ferrocarril e que debe ser un potenciador da futura cidade das TIC para o acceso á mesma. Un proxecto como a cidade das TIC tamén require dun sistema de accesibilidade que facilite a conexión da cidade con todos os seus servizos, co seu futuro. Ambas necesidades se complementan e a Xunta debería destinar máis recursos a estes obxectivos que traerán milleiros de empregos, xente que quere moverse, xente que quererá vir ao universo das TIC.
As diferenzas co goberno municipal xa non son excusa para a Xunta. Hai outro goberno co que xa amosou a súa boa disposición ao entendemento. Por iso non se entende que o compromiso que di ter o presidente da Xunta coa cidade das TIC quede reflectido nunha partida común de 8,3 millóns de euros denominada Infraestructuras colaborativas de uso compartido de apoio industrial, o que ven sendo unha transferencia de capital a empresas privadas por parte do Instituto Galego de Promoción Económica, o IGAPE, co obxectivo de mellorar o sistema productivo. Di a Xunta que a cuantía total que se destinará á cidade das TIC dependerá do proxecto concreto da iniciativa, pero segundo as previsións tanto da Universidade como do Concello, a cidade das TIC xa ten proxecto e estará xa en marcha o vindeiro ano. Creemos que a Xunta debería estar máis comprometida co que será o catalizador que impulse Galicia como territorio pioneiro e tecnificado, ademais de xerador de milleiros de empregos. Outra das patas coxas destes orzamentos da cidade está en educación. Son moitas as necesidades dos centros educativos, ademais de todo no que a proposta se expón, é necesario remodelar o catálogo de profesores, dotar a todos os centros cun orientador e non só os de máis de 10 unidades de primaria. Os de menos ten orientación compartida, ou igual que audición e linguaxe. Para isto é necesario incrementar o gasto. Así mesmo, hai que dotar os centros con ordenadores máis modernos. Algúns teñen máis de 10 anos. Precísase dotar os centros cun profesor a maiores, como existe, por exemplo, en Andalucía, unha especie de correturnos. Cando falta un profesor, este cubre o seu posto e non o resto de compañeiros. Precísase tamén en dotar de eficiencia enerxética aos centros educativos. Na maioría, no inverno, non se cumpre a prevención de riscos laborais, como tampouco se cumpre na iluminación das aulas, correntes de aire nos pasillos, etc. En moitos centros, o presuposto de calefacción, por exemplo, non chega, en algún centro incluso de Galicia, chegouse a pedir cartos aos pais para pagar a calefacción. É imprescindible que a Xunta destine máis recursos para que se materialice ao menos as actuacións pendentes. Se queremos que un país medre, non se pode recurtar o presuposto en educación. A educación é a base e o pilar de todo. O demais son os países que invisten en educación os que consiguen crecer e superar as crises en todos os demais sectores. A Xunta inviste no que sabe que lle vai dar cartos a curto prazo, como o Xacobeo, como xa mencionaba antes. E o certo é que a educación foi perdendo calidade en todos os sentidos dende hai 20 anos debido a esta baixa inversión. Moi unido á educación, pensamos que vai tamén unido á inversión á cultura. Neste senso é moi inxusta a situación que está a vivir a Orquestra Sinfónica de Galicia, unha das mellores, senón a mellor orquesta de España, que ve como dende o ano 2011 a Xunta non está cumprindo co convenio, polo que hai acumulada unha débeda de máis de 5 millóns de euros. A aportación prevista pola Consellería de Cultura para 2020 é de 2,6 millóns de euros, 300.000 menos que o comprometido no convenio asinado en 2004. Débeda que se seguirá sumando a, como decía, os máis de 5 millóns acumulados. Con estes datos, a Orquestra Sinfónica de Galicia xa anunciou que se verá forzada a restringir actividades do coro, da Orquestra Xove e do coro e orquestas infantís. Ademais de exixir a Xunta que cumpra co seu compromiso, é necesario convocar a comisión mixta, como acordamos no pleno de outubro, para tratar de solucionar esta situación. Deixo o resto de temas para a seguinte quenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Técnica pictórica que intenta engañar a la vista jugando con el entorno arquitectónico, la perspectiva, el sombreado y otros efectos ópticos de fingimiento, consiguiendo una realidad intensificada ou incluso unha sustitución de la realidad. Ben, bo día a todos. Isto que é a definición do trampantojo, pois ben podería ser a definición do Pacto a Coruñesa ou do mandato do diálogo. E isto que temos hoxe aquí é unha proba máis, unha forma de intensificar unha realidade dun diálogo que non existe porque non hai vontade de que exista. Estamos hoxe neste pleno por mor dunha convocatoria claramente electoralista. Un pleno extraordinario solicitado para tratar dun asunto ordinario. Bueno, dun asunto ordinario para a maioría. Entendemos que para a Marea sacar adiante un orzamento é un asunto totalmente extraordinario e por iso tamén somos comprensivos coa súa petición. A proba de lo que nin siquiera acompañaron a súa solicitude proposta algunha. Nin siquiera trouxeron onte a xunta de voceiros. Esta era a urxencia por tratar ese tema. Estamos, insisto, neste pleno para falar dos orzamentos da xunta do ano 2020.
E por que estamos a falar destes orzamentos? Porque é a única administración que afecta a esta cidade que o elaborou e que os terá aprobados o próximo mes de xaneiro. E, polo tanto, que non é entendible para ninguén é que os estemos a falar deses orzamentos e non estemos a falar do que tocaría, que sería dos orzamentos do Concello. Concello que terá que prorrogalo unha vez máis o orzamento de 18, ou igual que terá que prorrogalo tamén o Goberno do Estado. Con unha diferencia, ali se prorrogan uns orzamentos de Rajoy e aquí uns da Marea, diferencia notable. Tamén é verdade que en ambos casos os culpables son os mesmos, os socialistas e os seus socios populistas e nacionalistas. E xa que falamos tamén do Estado de Sánchez, presentan hoxe un documento apoiado por BNG, Marea e PSOE. Dos tres, dous, o outro non, porque daquela non tiña representación, ora boa por tela acadado, señor Jorquera, senón tamén o teria feito, pero votaron no Congreso a favor dos orzamentos do Estado, da proposta de orzamentos do Estado para o ano 2019. Orzamentos que nin un euro reflectían para a Coruña, nin Cuarta Ronda, nin Alfonso Molina, nin Ponte da Pasaxe, nin Vial de Zaoito, nin Intermodal. Nada de nada. Marea e PSOE si traicionaron a cidade votando favorablemente a esas contas que pretendía perpetrar o señor Sánchez. Son aquelas contas, ímolo recordar, de un 30% menos de investimento para os galegos e un 60% máis de investimento para os cataláns. En este ano e medio, o señor Sánchez non foi capaz de facer absolutamente nada. Inventaron o goberno sen funcións, en lugar do goberno en funcións. Convocou as eleccións en novembro, as cuartas nun ano, para garantirse un sillón na Moncloa. E o único que conseguiron foron perder apoios e que a situación empeorase xerando aínda máis estabilidade. É o vivo exemplo daquel mal estudante que se presentase novamente a subir nota e a empeora. Pregúnteme para que serviron estas eleccións. O señor Sánchez ten agora unha nova teoría, que foron unhas eleccións automáticas, dixo na noite electoral. O día seguinte redoblou a aposta a vicepresidenta Calvo dicindo que se convocaron soas, e logo chegou a Ábalos para competir nesta Olimpiada do Humor e dixo que conseguirían frear a ultradereita. Eso foi para o único que serviu estas eleccións, para empoderar a extrema dereita. Nestas eleccións, dende abril, perdeu o partido do goberno na cidade 18.000 votos. Dos 18.000 votos que tiña, perderon máis de 12.000. Eu pregunto, señora alcaldesa, onde cree que están eses 12.000 votos de diferencia? Nos traballadores da Alcoa, os que levan meses enganando coa reforma do Estatuto Electrointensivo, nos da Central de Meirama, condenados ao peche polo Ministerio de Traición Ecolóxica, nos veciños da Sardiñeira, que seguen esperando por a Intermodal, nos veciños da Ría do Burgo, que seguen a ver como ano tras ano o único investimento que figura é o dos orzamentos de Rajoy, pero que non se ejecuta por ineficiencia do actual goberno, nos conductores coruñeses, que seguen sen saber nada do Vial de Zaoito, de Alfonso Molina, da ampliación da Pasaxe, nos traballadores dos polígonos industriais, onde a cuarta ronda que queren vendernos non contempla esas conexións cos polígonos. Pois, bueno, evidentemente, esa diferenza pouca me parece para o nulo compromiso, esa diferencia de perda de votos pouca parece para o nulo compromiso de Sánchez con esta cidade, que, por certo, nunca visitou sendo presidente. Témolo comprobado. O Falcon cabe en Alvedro. Díganllo, pode vir. Eses 6.000 votos que se perderon na cidade desde as eleccións de abril, pois teñen unha explicación, é que a súa xestión cada vez a creen menos persoas. Eses anuncios sen nada detrás, cada vez o creen menos coruñeses. Pola contra, a única oposición existente que a deste grupo municipal pois crece na mesma cantidad de votos que vostedes perden. Reflexionen. En canto á súa relación con populistas e nacionalistas, pois miren, neste Concello está a pasar o mesmo que Estado, que vostedes os necesitan para gobernar. Seguen cun cordón sanitario, en da que din que non ao noso grupo, e, polo tanto, nacionalistas e populistas xogan con vostedes ao seu antollo. Mesmo hoxe mesmo acaban de afearlle esa conducta porque din que tiveron que facer o seu traballo presentando conxuntamente esta solicitude. Quen goberna realmente neste Concello? Eu penso que os socios de goberno. Eu penso que son os que marcan a senda do que está a ocorrer en María Pita. E vostedes agachan a cabeza e calan ou tragan coa cuberta, co centro Aveiro, cos servizos en contrato, con Ostián, con todo. Señores do PSOE, por favor, fáganse respetar. Vostedes son o goberno da cidade. Representan non só aqueles a que os apoian, representannos a todos, representanme a min. Fáganse respetar. Eu pediríalles que vostedes tivesen como socios preferentes aos coruñeses que son os que nos elixiron. Non sigan a Sánchez nesto, non fagan da súa folla de ruta poñer diante os intereses dos partidos antes que os da cidadanía.
Convocan un pleno extraordinario para falar duns orzamentos de outra administración cando este pleno non veo aínda ningunha folla de unha sola liña dun orzamento propio. Por eso estamos a falar dun trampantojo. Porque aquí, en 5 meses, non se ten falado de nada. En 2 meses, dende que dixeron que iban a traer os primeiros borradores de orzamento, seguimos famentos de poder dialogar ou de ter algo para o que poidamos aportar. Non temos liñas vermellas, o dixemos a pasada semana. Se realmente nos presentan un borrador, terán unha proposta. Pero pretender traer aquí un orzamento que é o que vostedes queren, xa cociñado cos seus socios preferentes, non é faltar o respeto a este grupo, é faltar o respeto aos 38.000 coruñeses que teñen apoiado maioritariamente o noso proxecto de cidade. Falando moi brevemente nesta primeira quenda dos puntos concretos aos que fan referencia na súa proposta. Respecto á educación, veñen reflectidas os investimentos para o Seo de Garda e para o novo Mesoiro. O que non van a ver, non busquen, non hai unha partida específica para a adquisición de pompas de xabón. Eso non está nos orzamentos da Xunta. Pero, con ou sen pompas, gostaríanos que vostedes cumpliran co seu deber. Gustaríamos, non os vimos con ou sen pompas na porta do Colexio da Cía de Bella, onde tiveron que sacar a nenos de 3 anos de clase polas pingueiras debido á falta de mantemento municipal. Piden unha nova escola infantil. Home, fan ben en pedirlle ao PP, porque se esperamos a que fagan vostedes, señores da Marea, pois vamos ben. É dicir, nos últimos anos a Xunta fixo Irís, Monte Alto e a Sardiñeira. Cantas fixo o bipartito na Xunta en 4 anos? Ningunha. Cantas fixo a Marea en 4 anos? Ningunha. Infraestructuras. Non sabemos cando será licitada a intermodal. Porque aquí hai un problema, que hai falta de diálogo con nós, pero que ni siquiera falan co seu goberno en Madrid. Intermodal, Cidade das TIC, que non sabemos nada de nada. E claro, se o que esperamos a que haxa un goberno, pois, bueno, levamos 18 meses a que haxa un aínda uns cantos máis. Pero, bueno, o goberno galego si contempla ese proxecto para a infraestructura intermodal. O que si é certo que hai que facer un proxecto 400.000 euros, máis os 300.000 que xa levamos perdidos polas pedras, os paus nas rodas do goberno da Marea. Deixarei para a miña segunda intervención pois 2 cuestiones que teño que recoñecer que casi me levaron ao paroxismo. Santa Lucía, de verdade teñen vostedes a cara de vir aquí a falar de Santa Lucía, señores da Marea? Isto merece unha reflexión que, insisto, pois non quero ser quen estrere eu o límite do tempo e, polo tanto, deixaré para a miña segunda quenda. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno para o señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, señor Rodríguez, vese que teñen algunha dificultade para falar do obxecto do pleno, do asunto que nos trae hoxe aquí. Vostede dedicou concretamente 6 minutos 55 segundos dos 8 que tiña a falar de todo menos do compromiso, ou neste caso da ausencia de compromiso do goberno galego coa nosa cidade. Creo que na súa intervención quedou ben claro que o interese do Partido Popular na Coruña é falar de todo menos daquelo no que teñen posibilidades de intervir como goberno que dentro do goberno da Xunta de Galicia, que é o único goberno onde están presentes. E o único goberno onde están presentes discrimina a esta cidade chovendo sobre mollado. O mellor exemplo é a súa intervención. De 8 minutos, casi 7 adicados a facer de tertuliano comentando os resultados das eleccións. Bueno, non está mal, non está mal. En calquera caso, ten pouco que ver cos datos que están sobre a mesa. A proposta que se trae hoxe aquí, conxuntamente por parte do Partido Socialista de Galicia, PSOE, dos grupos da Marea Atlántica do Bloque Nacionalista Galego, é un documento que mete precisamente, se vostede quere, o dedo no ollo, pero mete o dedo no ollo en defensa dos intereses da cidade. Básicamente porque o goberno galego ven de presentar uns orzamentos que non por presentalos máis rápido son millores. Son uns orzamentos que poñen de manifesto que hai un desprecio evidente polas potencialidades da Coruña e do conxunto da área metropolitana, un motor claro económico e social do noso país, a cabeceira da área máis relevante con máis de 400.000 veciños e veciñas,
E, dende logo, o que vemos é que os investimentos da Xunta non conseguen nin sequera cumprir os compromisos adquiridos e recollidos en convenios xa asignado co Concello da Coruña. Decía a señora Martínez, e dende o meu punto de vista decía ben, que houve un cambio de goberno. Non se pode achacar a pasados pleitos ou a pasados conflictos, se é que os houbo, que non haxa vontade de desbloquear e de negociar. Para mostra un exemplo, se vostedes queren falar da estación intermodal, na que ten que ter tamén compromiso o Goberno de España a través do ADIF, sen dúbida ninguna, como se ten dito aquí, o Concello e o Goberno municipal fixo a súa parte e aprobou en Xunta de Goberno a parte que lle correspondía desde o punto de vista urbanístico. Por lo tanto, desbloqueo sí. O que falta é que non sean cicateros. É claro que son exiguos, é un compromiso, non lle vou dicir que sea ridículo, porque calquera inversión sempre é ben recibida, pero desde logo, pouco máis de 300.000 euros non parece que sexa unha cantidade onde se manifeste ningún tipo de compromiso cun equipamento, cunha infraestructura de comunicación básica como é a estación intermodal. Por lo tanto, non sei que tipo de lección veñen a dar aquí os señores do Partido Popular. O que sí lle podo decir é que é preciso que vostedes cambien o chip, que pasen páxina. Se queren, poden seguir facendo debates do mandato 2015-2019, con esas brincadeiras. Xa lles dixen que se teñen que poñer de acordo para ver cal é o relato axeitado, porque uns din que non influen nada e outros din que o influen todo. Eu o que os vexo é aínda no Antigo Testamento. E o que sí lles diría é que a vontade de camiñar cara adiante é clara. O que falta agora é que se exprese poñendo as cuantías necesarias e as partidas específicas. Eu non sei se lles interesa máis falar das polémicas en torno ao centro de Santa Lucía do pasado ou realmente lles interesa falar do futuro. A mesma partida xenérica que vale para poñer o centro de saúde de Santa Lucía na Coruña, vale para poñer un centro de saúde en Vigo, en Ourense ou no Concello de Traza. A mesma. Se teñen compromiso realmente, o que teñen é que abrir unha partida específica e incorporar un gasto plurianual. Vostedes, señor Rodríguez, que como ten dito, teñen experiencia facendo orzamentos, e o temos compartido en algunhas comisións, saben perfectamente que nunha partida xenérica é un caixón desastre que vale para contar o mesmo na Coruña que no Concello de Sanxenxo. Vale exactamente para o mesmo nuns orzamentos da Comunidade Autónoma. Non hai especificación algunha. De aí a ausencia de compromiso. De aí non só que sean exiguos e cicateros, senón de aí que se demostre que lles interesa moito máis falar de Pedro Sánchez, das eleccións, se medraron 4 décimas, se xa non teñen 66 diputados e teñen 20 máis. É dicir, todo o mundo gana nas eleccións, salvo aqueles que pois o mellor teñen un resultado difícil de explicar, pero, sin embargo, si teñen unha acción consecuente con esa acción co que ten sucedido, e creo que iso tamén é de valorar. Falamos de educación, falamos de sanidade, falamos de benestar. Do que estamos a falar é da calidade dos servicios. Cal é o marco competencial? Cal é o marco competencial? O marco competencial é autonómico. Polo tanto, en educación e en sanidade, cando a Comunidade Autónoma adica 3 de cada 4 euros ás políticas sociais, as adica porque ten un marco competencial exclusivo que lle leva a iso. Sabemos todos que o Servicio Galego de Saúde asume un 33% do gasto da Comunidade Autónoma. O que hai que ver é tamén territorializado como se corresponde e a quen corresponde. É xusta a discriminación que se está producindo de xeito permanente coa cidade da Coruña e coa área metropolitana da Coruña nos investimentos en sanidade e en educación? É razoable? A eso non hai respostas por parte do Partido Popular. Falamos da calidade dos servicios, pero falamos da ausencia de sensibilidade coa mellora das instalacións educativas, coa dotación de persoal, coa atención á diversidade. Siguen precarizando os centros públicos. E non é que os sigan precarizando no conxunto, que tamén, siguen precarizando na nosa cidade, cunha ausencia clara nas políticas de benestar, con invasión de competencias
cando falamos da axuda a domicilio, con invasión de competencias e, desde logo, con pouca sensibilidade para mellorar a situación. Claro que estamos de acordo, faltaría máis. Nos parece que é moi ben, que está moi ben e que é unha acción moi positiva, sen dúbida ninguna, a da Fundación Amancio Ortega. Como non pode ser de outro xeito, dentro do Grupo Socialista, saudamos positivamente unha actuación desas características. Agora, a outra cara da moneda é que o goberno autonómico non pon un can. É dicir, deixa a cidade discriminada frente a outras localidades e a outros territorios. E nese sentido, señoras e señores do Partido Popular, hai que saber se se está comprometido coa cidade e coa necesidade de demandar da Xunta de Galicia que cumpla ou non. O que, señora alcaldesa, é que para mostra un botón, Consorcio de Promoción da Música, levan dende o ano 2011 incumplindo, e levan adebedando, e levan non cumplindo o compromiso e o convenio que firmou o señor Fraga co señor Vázquez a prol da Orquesta Sinfónica. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Pasamos á última quenda de 4 minutos, señor Jorquera Caselas. Moitas grazas, señora alcaldesa. Polo que vexo o señor Roberto Rodríguez, na súa intervención, aplicou o vello principio futbolístico de que a mellor defensa é un ataque, o que me gustaría que o Deportivo tomase nota para correxir a súa situación. Basicamente, centrou a súa intervención en dúas cuestións. Primeiro, que a solicitude de celebración deste pleno e a proposta que se somete a debate é electoralista. E para contradecir esa afirmación, o que se dedicou foi a comentar as eleccións. Por suposto, non foron electoralistas as mocións que someteu a debate e votación o Partido Popular no último pleno ordinario en plena campaña electoral. Eu preguntaríalle ao señor Roberto Rodríguez se os orzamentos da Xunta de Galiza non afectan a cidade da Coruña, non teñen importancia para a cidade da Coruña, polo tanto non é perfectamente lícito que este pleno da corporación os debata e fixe unha posición instando a Xunta de Galiza a atender as demandas desta cidade, pero ademais logo centrou boa parte da súa intervención non en falar dos orzamentos da Xunta de Galiza, sino en falar dos orzamentos do Estado. Sabe, señor Roberto Rodríguez, perfectamente que o BNG foi moi crítico cos últimos orzamentos do período Rajoy, foi moi crítico co proxecto de orzamentos que pactaron o Partido Socialista e Podemos. De momento, os orzamentos do Estado que hai son orzamentos prorrogados. Mire, se os orzamentos xerais do Estado, cando saxa, non satisfán as demandas desta cidade, o BNG vai ser claro, como foi sempre, porque non ten outro tipo de ataduras, e vostedes, en calquer caso, teñen o quoro suficiente para forzar a convocatoria dun pleno extraordinario nese momento e intentar que se fixe unha posición como corporación. Pero, mire, a súa intervención é un resume de cal é a atitude da Xunta de Galiza. Unha Xunta de Galiza que en vez de asumir as súas competencias e de exercelas, en vez de actuar como un goberno galego merecente dese nome, prefire simplemente utilizar esa plataforma para actuar de comentarista e falar da política estatal. E temos un exemplo na G55, se volvemos a falar dos orzamentos da Xunta de Galiza. Na proposta que se somete hoxe a votación, fálase tamén do levantamento da peaxe da G55, da autoestrada Coruña-Carballo. Unha demanda históricamente compartida polos veciños da Coruña, polos veciños de Arteixo, Laracha, Carballo, por múltiples razóns. Primeiro, porque o seu trazado é un timo, non reúne as condicións para ser considerada unha autoestrada. Segundo, porque absorbe un tráfico fundamentalmente de cercanías. Moitas delas persoas traballadoras que ata teñen que facer ese itinerario 4 veces o día. É unha vía sin alternativas reais, porque a vía convencional pasa por continuas travesías e máis unha vía de servizo cunha estrada xeral. E a iso se engade unha nova razón, facilitar o acceso ao porto exterior, dado que a C15, a autovía de acceso ao porto exterior, entronca coa G55. E ante todo isto, cal é a posición da Xunta? Ofrecer a cesión da titularidade do Estado a cambio de que levante a peaxe. Se mo permiten,
un auténtico cachondeo. En vez de asumir e de exercer as súas competencias e, polo tanto, levantar a peaxe ela, porque é a titular desta autovía, intentar pasarlle a pelota ao Estado e ofrecernos unha autovía troceada que dependa do Estado dende Coruña a Arteixo e logo dependa da comunidade autónoma hasta Baio. Un modelo sensacional, sintomático da dimisión continua no exercicio das súas responsabilidades por parte da Xunta de Galiza. Pero miren, se falamos de infraestructuras de comunicación, cal é o gran investimento que se contempla na comarca da Coruña con cargo a estes orzamentos? A vía Ártabra, 6 millóns de euros. Pero que acontece? Que a Xunta de Galiza teme manter un trazado de grande afectación ambiental, ou un ideal da Gándara en Cambre, teima en manter un trazado que a conecte ca AP9 para a partir de aí pagar peaxe para entrar na Coruña e darlle máis negocio a Audasa, en vez de retomar o proxecto inicial e conectala coa 6. Porque, mire, a autovía AG13, coñecida como Vía Ártabra, foi concebida para facilitar a interconexión dos concellos do entorno da Coruña entre sí, e non a conexión destes concellos ca cidade central, porque se se aposta polo entronque exclusivamente KP9, aparte de ter que pegar fielato para entrar en Coruña, o único que se estaría facendo é saturar aínda máis a AP9 de Alfonso Molina. E isto é o que consignan vostedes nos orzamentos da Xunta de Galiza. Por lo tanto, deixen de eludir as súas responsabilidades, de tirar balóns fora, e adoten unha posición acorde coa defensa dos intereses desta cidade, sumándose ás demandas necesarias que deben de ser contempladas nos orzamentos da Xunta de Galiza. Moitas grazas, nada máis pola miña banda. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora García, lle pido disculpas que antes premei 2 veces o botón por erro. Gracias. Sí, me gustaría facer unha reflexión tamén sobre, a actitude que estamos vendo do voceiro do Partido Popular, que eu creo que explica moitas cosas, pero vou na deixar para o final, porque antes me gustaría pasar revista, eu creo que esas demandas que están despertando moito consenso aquí na corporación, deben ser os únicos que non as comparten, nin aquí nin na Xunta de Galicia, por desgracia, non? Creo que as competencias en benestar van ser cada vez máis importantes na Xunta de Galicia. Temos que facer fronte a un doble reto. Primeiro, do envellecemento e o segundo, o da desigualdade, a loita contra a pobreza. E por iso hai que ampliar o plan concertado de servizos sociais para chegar cada vez a máis persoas, para construir infraestructuras e equipamentos, contratar persoal e ter as persoas desatendidas. Para nós, xa sabedes que é moi importante tamén a eliminación do copago para que a xente poda acceder ao servicio de axuda no fogar en condicións igualitarias e realmente, que ese pago que agora mesmo é obrigatorio, non sexa unha barreira para poder acceder a este servicio. En cuestións de cambio climático é para botarse a chorar. Se os 4 piares básicos son a mobilidade sostible, ou a xestión da enerxía, a xestión dos residuos e a infraestructura verde, a natureza, na Coruña dá igual para onde se mire. Nin a estación intermodal, nin a Autoridade Única de Transporte, nin investimentos na planta de Nostián, aínda que inviste en todas as outras provincias de Galicia, nin axudas a unha mellor e máis eficiente axuda enerxética, as axudas se van a empresas privadas, descartando a colaboración cos concellos, etcétera, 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 etcétera. De intermodal se podería falar moito. O único que está feito foi o traballo que deixamos preparado realmente para regularizar urbanísticamente os accesos, non? Digamos, eu creo que que pasa con esa licitación de Adif que se anunciou días despois das eleccións? Que pasa con ese investimento da Xunta de Galicia que a este paso vai exceder o período realmente de execución dos fondos europeos? Realmente moi preocupados por esta cuestión. A cuestión da vivenda, competencia tamén autonómica, é que, é destas propostas que se reciclan en economía circular. Anunciamos a construcción de vivenda pública, non executamos, entonces volven os fondos á Xunta, entonces os volvo a anunciar o ano seguinte, os plans Rexurbe, que xa se estaban publicitando en 2016, eso é auténtico reciclaxe de anuncios e de propostas. Na fachada marítima, que pasa con eses 20 millóns que Feijóo aquí veu a anunciar sen avisar no Concello da Coruña para o uso público dos peiraos do centenario da Bantería? Que pasou con eses 20 millóns? Que pasa con eses anuncios que se cara a eses non son electorais no seu momento?
Que pasa con esa constitución dun ente público onde está chamado a participar a Xunta de Galicia? Realmente, como nos imos creer os anuncios e as propostas que está facendo? Se estamos fartos de ver esta parafernalia que nunca remata por executarse. Que pasa coa cidade das TIC tamén, con un proxecto absolutamente clave que está escondido, agochado dentro dunha partida xenérica, non? E que realmente esa é a base para que unha vez máis poda volver a non executarse a final de ano e o poda utilizar para o ano que ven. Agora me gustaría facer un par de reflexións así en xeral, non? A mí non me extraña que o voceiro do Partido Popular prefira falar das eleccións xerais e non dos orzamentos da Xunta, do proxecto de orzamentos, porque son absolutamente infumables, non? Son difíciles de defenderse. Aquí o mérito realmente é aprobar un proxecto de orzamentos cando se ten, de momento, maioría absolutista, pois menudo mérito, non? Aquí realmente pasamos outras dificultades derivadas de bloqueo político, non? Dun goberno en minoría. Efectivamente, criticamos no seu momento moito os orzamentos de Pedro Sánchez e pode olerlle un comunicado que sacou a Marea Atlántica público a data 13 de febreiro, que dicía así, decía, os orzamentos de Pedro Sánchez eran malos para Galicia e peores para a Coruña. Eran profundamente inxustos coas necesidades da nosa área metropolitana. Esquecían os nosos grandes retos e faltaban os compromisos adquiridos. Ninguén, agás os seus palmeiros na cidade, se atreven a defendelos. O seu rexeitamento foi case unánime na corporación. Tamén se estaba votando en contra nese momento dos orzamentos municipais, o sea que nin no Estado, nin no Concello, o Partido Socialista apostaba pola Coruña, digamos. Nós temos unha actitude diferente. Nos entendemos que a Coruña necesita uns orzamentos que continúen coas políticas progresistas e prestamos a nosa colaboración para aprobar uns orzamentos que a cidade leva tempo esperando. Pero que pasa coa Xunta de Galicia? Antes a culpa era da Marea. Era da Marea, que non dialogaba, que non falaba, a culpa era nosa. E agora, de quen é a culpa? Imos facer un traballo, eu creo que profuso no Parlamento de emenda a uns orzamentos que necesitan ser enmendados, necesitan ser moi enmendados e agardamos que para variar a Xunta de Galicia, pois nesta ocasión sí que escoite a cidade da Coruña. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Por Ciudadanos, señora Martínez. Bueno, antes de seguir coa nosa intervención, decirlle ao señor Rodríguez que outro día era el o que presumía de ser o único que se cinguía ao asunto do debate e hoxe é o contrario. Parece que el é o que escapa das demandas da cidade. Quedábame anteriormente por falar de sanidade, de benestar, de vivenda e de cambio climático. Malia o aumento anunciado do 3,1% nos presupostos de sanidade, co que semella que saímos da etapa de recurtes, o problema é que este aumento non sabemos en que se vai materializar. Porque, como sucede coa cidade das TIC, nos presupostos de 2020 non hai unha partida específica para o Centro de Saúde de Santa Lucía, malia que xa por fin se acabaron as discrepancias en torno a este centro e xa está claro o que se quere facer. Dende a Consellería de Sanidade din que a construción do centro está incluída nunha partida xenérica para espazos sanitarios dentro da provincia. Sen embargo, a Xunta reserva 2 millóns de euros para mellorar o CHUAC e o proxecto do futuro hospital cando aínda non nos desvelou se fará unha ampliación do actual ou se decantará por construir outro complexo e onde. O que non lle vale para a cidade das TIC, valelle para aquí, porque a Consellería de Sanidade asegurou que aínda non se tomou a decisión, pero que a mecánica orzamentaria exixe incluir unha partida, dado que a intención da Xunta é que o proxecto arranque ao longo de 2020. Non deixa de ser curioso tamén nestes orzamentos que política social, cunha subida do 5,9%, un dos que máis crecen nas contas da Xunta, a maior cantidade sexa para a residencia de maiores que se construirá en Eirís, cunha partida de 15 millóns de euros e que estará financiada íntegramente pola Fundación Amancio Ortega. De feito, esta é a maior inversión dos presupostos da Xunta na cidade. Preguntámonos cando a Xunta devolverá a esta cidade todo o que esta fundación inviste nela. A Fundación Amancio Ortega leva invertidos na Coruña e a súa área preto de 60 millóns de euros. Eso que se saiba, porque hai outras aportacións de carácter social que a Fundación non fai públicas. En canto á proposta de pedirlle á Xunta que aumente en 1 millón de euros os fondos do Plan Concertado de Servicios Sociais, compartimos que deben ter unha financiación axeitada aos programas asistenciais,
que desenvolven en coordinación co Concello, pero tamén se fai necesario un estudio sobre estas actividades, a quen se dirixen, quenes son os seus beneficiarios e a súa xestión económica é adecuada. Débese simplificar e unificar os trámites e valoracións de discapacidade e dependencia. Desde Ciudadanos queremos que prevaleza a liberdade da persoa, que a súa integridade e valores tamén, así como unha xestión eficaz e unhas prestacións de calidade, fomentando os programas de vida autónoma. Ademais, creemos que hai que regular e desenvolver a figura do asistente persoal como recurso do sistema para a autonomía e a atención á dependencia para mellorar os cuidados ás persoas dependentes. Respecto a suprimir o copagamento na axuda no servicio do fogar, desde Ciudadanos tamén pensamos que é preciso reducir os copagos autonómicos en toda a atención á dependencia. Se falamos do dereito á vivenda, creemos que a forma de afrontar a subida dos alquileres é ampliar a oferta, promovendo a construción de vivenda nova e mobilizando e incentivando o alquiler da vivenda vacía. Creemos que é necesario maior compromiso da Xunta na promoción de rehabilitación e a vivenda pública e a consignación de 3 millóns de euros para a promoción de vivenda no ofimático non é nada novo, como din vostedes na proposta, é necesaria maior implicación. E, por último, en canto a fomento de eficiencia das enerxías renovables, os 750.000 euros destinados aos concellos son máis ben escasos. Por exemplo, para incentivar a produción de enerxías renovables para autoconsumo, deberíamos poder deseñar esquemas favorables para a xeración distribuída. Con estas partidas, simplificar todo o posible os trámites administrativos para as renovables e o autoconsumo e promover unha regulación de redes pechadas de distribución, especialmente nos polígonos industriais e as comunidades residenciais, que non axuda para a implantación de enerxía en espacios comuns. Respecto aos residuos, non existe unha lei autonómica de economía circular que converta os principios de reducción, reutilización e reciclaxe en eixos transversais do noso desenvolvemento económico. Lóxicamente, estes orzamentos non son os que faríamos en Ciudadanos, son os da Xunta, nin tampouco esta proposta que presentan vostedes sería o proxecto económico que nos pensamos para a Coruña do futuro, económica, sostible social, pero como o máis importante, como sempre decimos, é chegar a acordos polo ben da cidade e do desenvolvemento económico da Coruña. Damos o noso visto e prace a todas estas reclamacións por seren beneficiosas para a Coruña, para a nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, señor Jorquera, claro que o que vostedes veñen de facer ou convocar ou solicitar como autor este pleno é lícito, é consonante ao reglamento, pero é partidista, eso foi o que dixen. Faltaría máis. Lícito, por suposto, pero partidista. Señora García, o difícil non é, como dicía vostede, baixar impostos e subir na atención social. Difícil é o que fixeron vostedes, que era o contrario. Subían impostos e, sin embargo, baixaban na atención social. Eso sí que é difícil, recoñezo yo. Pero, claro, a nota de prensa que vostede leu quedoulles preciosa. Pero en Madrid premeron o botón verde. Sinto. Señora Martínez, a ver, eu, dende logo, non son Óscar Puente. Dousme libre de facer ningún tipo de valoración, pero sí que, vou dicir, é difícil estar no centro, é difícil ser un partido centro. Eu di a alguén que pertence a un partido que leva 40 anos nese espazo. E, polo tanto, penso que é o momento de elexir ben e de escoller ben, porque, como comentábamos onte, pois, o que está no centro ten o doble de oportunidades de equivocarse. Por lo tanto, penso que é o momento de escoller ben. Non se pode soplar e sorber á vez, vir aquí defender as infraestructuras esenciais para a nosa cidade e logo seguir opoñéndose, por exemplo, a que aquí chegue o AVE. Señor Laje, permítame que vostede controle o tempo dos demais. Home, pois bueno, en fin, non deixa de ter a súa gracia. Falar do tema do que hoxe nos trae, bueno, pero se estamos a falar dos orzamentos de outra administración, home, tampouco debería de parecerlles tan mal que introducíramos outra máis na ecuación. Sabe canto dedicou vostede a falar dos orzamentos da cidade? Ningún minuto. Ningún só minuto, que do que a nos gustaría ter falado aquí. É así, tampouco nos poden condenar por isto. E sí que é certo que viaxei con vostede ao tempo, aquelas sesións que compartíamos naquel momento como goberno, vostede como oposición, no Parlamento de Galicia. Vostede está agora mesmo a facer o mesmo que alí. O que pasa que alí era oposición, aquí é goberno. Vostede está a facer oposición á oposición. E a pedirlle á oposición que faga o traballo do goberno. Xa estamos acostumbrados. Pero, a ver,
Manolete, se non sabe historiar para que te metes. Se queren que nos ocupemos esa bancada, non temos ningún problema. Discriminación coa cidade, home, é que falar deso cos orzamentos que vostedes trouxeron aquí, esos sí que eran orzamentos difíciles de defender. Pero, bueno, por rematar un pouco o que estábamos a falar moi brevemente, é dicir, o Centro de Saúde de Santa Lucía, pero, miren, non se preocupen, se mañana existira un proxecto licitado e aprobado, a Xunta tería os cartos. Que ocorre? Que ocorre que todavía non sabemos que vai pasar con vostedes, ni con Santa Lucía. Van a conseguir que o arquitecto redacte 2 proxectos polo prezo de un, van volver a licitar, e que ese proxecto é moi complicado. Pero logo resulta que tamén o proxecto que o tema de a cidade de Astique, que claro, o problema é que está unha partida xenérica. A ver, vamos a ser serios. Xa sabemos que hai un investimento importante o compromiso da Fundación Amancio Ortega coa cidade. Que vai facer a Xunta? Mantelo, igual que está a manter o resto das infraestructuras que ten posto a disposición dos galegos e das galegas. Alégrame que, polo menos na moción, se diga que lles parece ben, e que non sigan tampouco o seu amigo Pablo Iglesias, que lle chama señorito, eso sí, tendo o seu chalé de Galapagar e cunha hipoteca avalada coa súa futura herencia, según ten dito, todo un exemplo de coherencia de clase. Meten tamén cuestións sociais, pero cal é a política social da que vostede fala, ese benestar do que vostede fala, señora García? É a política do Centro Aveiro? No ano 2015 había 461 persoas atendidas en dependencia na Coruña. En 2018 foron un 13,23 máis. En Galicia, nese mesmo período, incrementouse a axuda aos dependentes ata un 90%. E das vivendas, pois mire, xa non me vou entreter nas vivendas porque todos sabemos cal foi a súa política de vivenda. Aquí podemos falar do Resurbe, podemos falar das vivendas do Ofimático, pero non vou dedicar hoxe ningún minuto a falar das vivendas que se regalan os amigos. Regalan efectivamente porque todavía non ten devoltos os cartos. Tomen nota, porque sabemos, e xa remato, que vostedes teñen problemas coas comunicacións telefónicas. 981-55-1300, é o teléfono do Parlamento de Galicia. É dicir, aí, señor Jorquera, vostede o ten fácil, porque só ten que preguntar por o Grupo Nacionalista, que hai un, vostedes poden ter máis complicados, porque probablemente o funcionario non se xa capaz de saber con quen teñen que pasarlles. E remato. Me disculpo se resulta que a miña intervención non estuvo á altura do buen rollismo, pois que parece que é o único que importa, non? Pois o lamento, pero que sí que me pareceu indignante que aquí veñen a criticar os orzamentos, o obradoiro de orzamentos da única administración que cumple, mentras vostedes teñen dende hai 2 meses a palabra incumplida e os deberes sin facer, e por iso imos a ter novamente un orzamento prorrogado. E unha cousa máis, se tanto lles preocupa a falta de investimento o que vai a facer a Xunta ou non vai a facer a Xunta, home, chamen a Madrid, falen con Madrid, que hai 700 millóns aí que están pendentes, polo menos a mitade, e como eso tamén se poden facer, hagan vostedes o seu traballo tamén nesa parte. E insisto, nós non temos liñas vermellas, estamos á espera de que nos presenten algo digno de ser analizado e facer propostas. Se foron capaces de parir en 6 horas o que hoxe traen aquí, home, en 2 meses, se tiveran verdadeira vontade de falar con nós, tiñamos uns orzamentos para falar dos que realmente importan, do que sí defende a cidade, que son os orzamentos da cidade. Moitas grazas, señor Rodríguez. Rematou a súa quenda, señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, déixeme que comence pola súa a parte final da súa intervención explicándolle cal é a diferencia entre a actuación do Partido Popular na Coruña e a que temos nós, personificada na nosa alcaldesa. La candidata del PSOE a la alcaldía cuestiona los presupuestos del gobierno de Sánchez. Inés Rey cree que A Coruña requiere mayor compromiso de Madrid para Alfonso Molina, el Vial 18 y la conexión con Punta Langosteira. Disciplina de partido sí, pero no a toda costa y menos a 4 meses de las municipales. La candidata se desmarcó del previsible gesto de lealtad a las siglas, cuestionó la inversión destinada a la ciudad en las cuentas del Estado. Aunque es cierto que estos presupuestos son esencialmente muy positivos en lo social, A Coruña requiere un mayor compromiso. Non somos iguales, señor Rodríguez. Non somos iguales e non temos que recibir leccións de ninguén, porque quen ocupa a presidencia desta corporación, quen é a alcaldesa da nosa cidade, cando tivo que levar a voz e poñer nunha balanza os intereses partidarios ou os intereses da cidade, tivo claro o lugar ao que aspiraba e o lugar que ocupa. Seguramente por iso, hoxe está no lugar que está e sigue defendendo os intereses da cidade, non como fan vostedes, que cando se traen aquí
a debate os orzamentos da Xunta cunha iniciativa de 2 grupos municipales, porque así o permite o regulamento de funcionamento desta corporación, vostedes fan escapismo e en vez de falar do asunto que ven aquí hoxe a debate, como lle recordou a señora Martínez, vostede que ademais apelaba a que ninguén se apartara da orden do día, vostede fixo todo menos falar do orzamento da Xunta. Sabe por qué? Porque non pode facer o mismo que fixo e que fai a señora Rei. Vostede ten que aterse a decir si buana a uns presupostos que discriminan a cidade da Coruña e o conxunto da área metropolitana. Si buana cando vostede non é capaz de defender que haxa unha partida específica para a redacción de proxecto de Santa Lucía. Cando vostede é incapaz, cando sabe que unha partida xenérica vale igual para o Balco de Valdeorras que para a cidade da Coruña, e que é un caixón desastre. Vostede non pode falar de política de vivenda, porque a política de vivenda en Galicia do Partido Popular é igual a cero. Siguen pintando, vostede recordou que eu estuve no Parlamento, é certo, e que lles facía oposición, tamén é certo. Pero tamén é certo que cando estaban no Parlamento xa falaban de 40 vivendas no ofimático na Coruña. E non vou decir aquilo de que xa teño menos pelo, pero siguen sendo as mesmas 40 vivendas. Polo tanto, é normal que vostede queira falar de España, da ONU, de calquera outra cousa, menos dos orzamentos da Xunta. Claro que é moi boa a inversión que se proxecta para unha residencia. O malo é que a maior inversión que se poda acometer na cidade da Coruña dependa dun xesto de xenerosidade por parte dunha fundación e por parte do señor Amancio Ortega. Benvida a colaboración do señor Ortega e benvida todas as inversións que se fagan na Coruña por parte de calquera iniciativa privada. O que non pode ser benvido é que lle adebedan dende a Xunta de Galicia a este Concello e a Orquesta Sinfónica 5 millóns de euros. 5 millóns de euros. E non cumplen nin os compromisos, pero non os cumplen ca Sinfónica, nin o cumplen dando cobertura ás necesidades dos centros educativos. Ata o punto de que hai firmado un compromiso que siguen incumplindo e as cubertas dos centros educativos siguen sin ser asumidas por parte da Administración Autonómica. Como vai a vir vostede aquí a falar dos orzamentos da Xunta? Claro que lle interesa falar de todo o que non sexa os seus compromisos, ali onde teñen capacidade de tomar decisións e gobernar. O resumen é claro. Política de vivenda igual a cero. E xa estaba eu no Parlamento e pasaron moitos anos, porque recórdolle que entrei un 12 de maio do 2004. Imagínese se choveu. Seguimos falando da mesma política de vivenda 15 anos despois. Pero, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Laje. Moitas grazas a todos. Rematado a quenda de intervencións e o debate. Como saben, existe unha solicitude de pleno cunha exposición de motivos a cal se fixo unha emenda presentada por 3 grupos municipais. Mantense esta emenda e o texto que se vai votar. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Votos en contra. Moi ben, moitas grazas. Pois queda aprobada a emenda presentada por maioría absoluta do Pleno. Remata este Pleno. Moitas grazas a todos polo traballo e polo debate. Moi bo día.